E na mañá de Radio Coiredo, a dos xoves, pois sempre procuramos elevar ese nivel anímico porque xa chega a fin de semana e temos xa a perspectiva, comenzamos a pensar en que o mellor podemos ir a un concerto en directo, pois este venres ou este sábado, e xa como que nos poñemos en marcha, como que nos animamos, e iso é que buscamos todos os xoves falando con Fernando Tanxencias San Pedro no nome do rock and roll, para que nos recomende vos concertos. Que tal, Fernando? Moi bo día. Moi bo día, sí, o que decías ti de acercándose o fin de semana, o que promulgamos sempre aquí, esta algarabía, esta voráxine de concertos de rock e tal, pero bueno, antes de sumerxirnos nela, na desta semana, pois imos empezar un pouquiño máis solemne, non? Recordando que fai un par de días nos deixou cousas da lei de vida, vamos. A todos nos toca, todos imos envellecendo, e bueno, polo menos, pois un grande da música nos deixou, xa digo, fai 48 horas, Sly Stone, líder de Sly and the Family Stone. Bueno, un verdadeiro icono, non? Da punk, do soul, do rock, da música negra, que quizá non tan coñecido, non tan mainstream a nivel popular como James Brown ou Stevie Wonder, non? Pero un verdadeiro pioneiro, unha verdadeira besta escénica que deixou máis polémico, controvertido sempre, sobre todo nos 70, non? Nos deixou grandísimos discos como There's a Riot, Going On, bueno, super influinte para a cantidade de músicos, non? Incluso, mira, non me vou enrollar moito porque millor que falemos nós del é que lle botedes todos un vistazo a un documental sobre a súa vida que de recente estrea, ademais, fai un pouco máis dun mes que se estreou, non creo que en Disney, na plataforma de Disney Plus, Sly Live, aquí lle puxeron El legado dun genio, non? E bueno, pois xa disponible para España para ver o que xa, bueno, eu aínda non tive oportunidade, pero xa o teño na miña lista xa estaba na miña lista dende o momento en que chegou, non, a plataforma. Bueno, nos conta o ascenso, o reinado e a desaparición, os avatares dunha das bandas máis influentes dos 70, non? O propio Sly non aparece no documental, pero sí varios dos seus fillos e outros artistas contemporáneos, non tanto, pois por aí porque se vexan traian Chaka Khan, George Clinton, Nile Rodgers, máis novos como D'Angelo. Bueno, a verdade é que a Sly Stone sempre estivo rodeado sempre tivo unha aura de misterio, non? O seu arredor. Desaparecendo, bueno, visitas non desexadas a correccionais, prisión, sobre todo por temas de drogas, non? Bueno, pois unha historia digna de coñecer que é reivindicar pois o legado que, aínda que aquí en España pois non sexa tan valorado e considerado como os nomes que mencionaba fai uns minutos de Brown, Otis Redding ou outros artistas negros, pois si é igual ou máis influinte que moitos deles. Así que o noso recordo e a nosa reivindicación e recomendación de escoitar e ver, coñecer a vida de Sly Stone e a súa banda, de Sly and the Family Stone. Bueno, pois un bo xeito de comenzar un programa que hoxe que temos un poquinho máis curto de tempo, pero bueno, unha lembranza obrigada, evidentemente. Pero imos ter así concertos potentes esta fin de semana? Bueno, este fin de semana está absolutamente copado todo, entonces pois a programación dos locais, das salas, pequenas e grandes, pois ven xa digo, moi sesgada por
polo Son do Camiño, un dos festivais máis importantes non só de Galicia, sino pois de toda España en geral, non? Sempre está ao final do ano, cando se fai balance, pois sempre é un dos máis concurridos. Aínda que este ano aínda non acadou, pode facelo, empeza hoxe, o sea que aínda está a tempo de facelo, aínda non acadou o sold out definitivo, que o Monte do Gozo é moi grande. A verdade é que ali se pode meter xente, empezas a meter xente para arriba e non paras, Non sei o que pode caber ali en realidade, pero unha verdadeira marea humana, non? Bueno, pois, claro, lógicamente, pois, moitísimo do público musical habitual, pois vai se dar cita ali en Santiago, no Monte do Gozo, igual, pois, as salas quedan un pouquinho máis... Si xa todo o ano son como unha especie de nicho, non? Agora, así, cando coinciden con eventos como este, pois moitísimo máis. E a partir de agora, pois é o que nos queda, porque logo a semana que ven, pois está esa ponte de San Xoán, o festivo do 24, pois é o martes, logo ao día seguinte xa empeza o Resurrection, ou seja que, bueno, as salas están finalizando tempada, ainda que, bueno, habrá concertos en salas en xulio, pero en agosto, pois, a maioría delas, polo menos aquí, as nosas en Galicia, pois, se toman unhas merecidas vacacións, non? Así que, bueno, pois, o Son do Camiño, que un ano máis nos trae un cartel variopinto, bueno, iba a decir para todos os gustos. Home, sí, incluso os roqueiros máis recalcitrantes, non? Como a min, pois podemos encontrar alguna cousa. Pois, por exemplo, así a que primeiro nos chama a atención, pois Bryan Adams, non? Brian, non Ryan, sí. con B. O The Summer of 69, Kids Wanna Rock, e a balada de Robin Hood. Eso, os Tres Mosqueteiros, non? Con Rod Stewart. Tamén, aquelas baladas asesinas dos primeiros anos 90, e, bueno, xa cando actuou Bryan Adams, actuar na Coruña, no Coliseu, pois a finais do ano pasado, non? O temos recente na memoria, e como xa comentara aquí neste programa, bueno, eu asistín ao concerto, disfruteino, sobre todo, pois, os seus números roqueiros, non? máis contundentes. Ele está en unha forma excelente, con 60 bastantes anos, casi 70, así que a banda que os músicos, algún deles leva máis de 30 anos ao seu lado, pois tamén rayando a gran altura. E, bueno, se dixera que cando empezou a enganchar Everything I Do It For You, e todas esas tres baladas consecutivas matadoras, decidín ir a dar unha volta polo recinto a tomar aire e soltar líquidos. Sí, non, con ese recoñezo que non podo, non puiden nunca e non podo agora, pero, bueno, o resto sí, é seguro que aquí, pois, non Son do Camiño, pois vai facer outro gran concerto que, bueno, pois é o número o máis roqueiro de todo o festival, non? Logo hai outra banda que, aínda que non é rock, sí ten unha actitude de rock moitas veces, e ademais son uns pioneiros na fusión de punk e música electrónica, non? Dos primeiros anos 90, como son The Prodigy. Alguén pode estar agora levantando a cexa en plan, pero a ti te gustan The Prodigy? Sí me gustan The Prodigy. Non todo o que fixeron, pero discos como The Fat of the Land, con aquela polémica Smack My Bitch Up, aquela canción, aquel vídeo que foran censurados, grabado nun club sadomasoquista, non? Non sei se se poderá encontrar a día de hoxe en YouTube, non o sei. Bueno, pero Prodigy ten unha historia detrás, aínda que, Prodigy sempre for un dúo
o cal, pois, un dos seus componentes xa faleceu, pero o compañeiro sigue adiante coa banda, tocando pois todos os grandes clásicos que o público lles demanda, non? Bueno, pois sempre, aparte, son unha banda moi visual, son, que monta un bon pifostio, non? En directo. E serían quizá estes dous as actuacións marroqueiras que podemos encontrar do festival, porque eu me nego a chamar rock, me nego a chamar pop, e me nego a chamar siquera grupo a cousiñas como Franz Ferdinand, que aparte de ser unos estúpidos integrais, sección de aludidos, como sempre, non podía faltar. Sí, pero totalmente, que ademais nunca me gusta, respeto a quen lle poidan gustar, é unha banda que además se deixa caer bastante por aquí por Coruña, pois creo que esta é a terceira ou a cuarta vez xa, recordo que estiveran no Pelícano, estiveron no Morriña Fest, que se celebrou no estadio de Riazor fai 2 anos, e non sei se viñeran xa con anterioridade tamén ao noroeste, non estou seguro. Bueno, é unha banda que sí, que tuvo un gran hit fai máis de 20 anos, unha das bandas de moda nos primeiros anos 2000, pero que non evolucionou absolutamente nada, e que encima teñen esa actitude, eso que sempre se lles achaca aos Oasis, non? Bueno, eu che podo decir, porque o viví, hablar con eles, que estes son peores. Creen, son peores. Traballei tamén, non con Oasis, pero sí con Liam Gallagher, e che podo decir que Franz Ferdinand son bastante máis insoportables. Xa solo por un detalle, estos son os entresixos da música, non? Pero que, se non no conto, revento, porque creo que ademais merece que se saiba, para que a xente, ainda que digan, bueno, a mí lo que me gusta é su música, el resto non me importa, que sí, que estamos de acordo neso, pero queiras que non nos pode condicionar un pouco. Bueno, pois, o líder de Franz Ferdinand, Alexis Kapranos, pediu, a última vez que estivo na Coruña, un can para pasear, que lle levaran un can, supostamente para pasear, non? Porque lle relaxaba, ele está acostumado a pasear o seu can e tal. Entón, a primeira pregunta que surxe é, por que non traes o teu? Pero bueno, en fin, vale. Unha das rapazas que traballan en producción, que vivía ali cerca, lle acercou o seu, así, vixiando sempre cun ollo, para que non houbera problemas, e nada, pois logo o pobre canciño estivo ali todo o día atado sin facer nada, así que ese é o tipo de personaxes que temos. Un auténtico, dito así con todas as letras e con todo o respeto para os da profesión, payaso. Pero bueno, en fin, esperemos que esta vez en Santiago non o faga. Vale. Non é o único, Billy Joe Armstrong de Green Day tamén fixo o mesmo. Así que, en fin, eu os estou poñendo na miña particular lista negra. E xa empeza a ser amplia, Sí, creo que sí. Bueno, pois, xa digo, non é o caso de Franz Ferdinand, ainda que sei que teñen os seus fans, sempre que os disfrutará, pareceme maravilloso. Por suposto que para eso están incluídos no cartel. E, bueno, pois logo cousiñas máis parrapazada, non? Dito así. Bueno, están Kasabian tamén, que sustituen a Kings of Leon, que non poideron facer a súa xira ao final, por un accidente do cantante, e foron sustituídos por Kasabian, outra banda británica de pop rock, bueno, un pouco na onda de Franz Ferdinand, ainda que non tan estúpidos. Logo, eso, por rapaces, pois temos a Bad Gyal, a KCO, o sinto, pero o seu rap a min pareceme adolescente. Estopa, Amaral, nomes clásicos, non? Do pop rock español, e máis modernos, como Amaya, Lala Love You, Carolina Durante, ese que alguén di que é artista que se chama Juan Magán. Vamos, bueno, para todos os gustos, non?
Sí, é un pouquiño un queixón de desastre, no que tamén hai representación galega con bandas como The Rapan, que están en todos os festivais habidos por haber, incluso pois seguro que nas festas populares do teu barrio seguro que tamén estarán, porque xa digo, están omnipresentes ano tras ano en todo. A mí é unha banda que non me gusta absolutamente nada, representan o peor da música do pop rock galego, pero bueno, xa se sabe que non se pode ser contento a todo o mundo. Así que, bueno, pues son do camiño unha experiencia que a todo aquel que vaya disfruta, seguro, que te interesa xa non digo máis, pero 3 ou 4 dos grupos que aí están, pois seguro que entre o ambiente, unha cerveciña por aquí, un paseo por alá, as múltiples atraccións e diversións paralelas que ofrece tamén o festival, pois o vas pasar ben. Non é o máis rock and roll do mundo, pero, como decimos, hai cousiñas. Así que, xa sin máis demora, nos imos indo para o son do camiño que en 3 horas, 4, arranca o festival. Bueno, pero nos imos co mellor da fin de semana, non? Deixando un poquinho de sabor de boca musical, non? Home, sí, pois xa que imos a ver a Bryan Adams, que menos que facelo pois cun das súas cancións máis xenuinamente rockeiras, non? It's What a Rock. Que carai. Nada de bandas sonoras de películas. Nada. Pois con Bryan Adams e que sería traducido máis ou menos os rapaces que non rock, non? Efectivamente, que os rapaces e os non tan rapaces. Os non tan rapaces. Estaba pensando os que xa somos un poquinho canosos, os que xa non temos moita cana porque xa non temos nada, nin cana nin pelo moreno. Bueno, pois así rematamos con Bryan Adams este nónome do rock and roll de hoxe, e a ver se a fin de semana a resaca musical é boa e vimos contentos con un sorriso de orella a orella. Gracias, Fernando. A ti, unha aperta. Unha aperta, hasta logo. Kids run